Porque dependendo de cal é a situación dos residuos, de como se atopan as augas que xurden debaixo do vertedeiro de Arins, pois teremos que levar a cabo un tipo de sellado ou outro. Estes estudios pois determinarános fundamentalmente iso, que nos facilitará pois a redacción dun proxecto de selado a posterior pois elaboración do mesmo.